Dimite a edil de Política Social, Feminismo e Igualdade e Medio Ambiente de Boiro, Marisa Collazo. Ao parecer faino por motivos persoais, e que xa lle lo tiña comunicado hai meses tanto o alcalde como o resto de concelleiros do equipo de goberno. Detrás da súa decisión parece non existir ningún tipo de desavinza, pero que si provoca é que a súa renuncia deixa máis tocado o goberno socialista en minoría, que pasa de 5 a 4 edís. Dase ademais nun momento complicado, coa sombra da moción de censura, que agora se cabe cobra máis forza. A exedil xa presentou o escrito de renuncia á súa acta de concelleira da Corporación Municipal na Secretaría Municipal, que deberá ser agora ratificada na vindeira sesión plenaria. A súa vacante será ocupada polo seguinte na lista nos anteriores comicios municipais, Raúl Treus. Todo apunta a que si o fará e non renunciará á acta, aínda que na actualidade ocupa un posto de confianza no Concello como secretario do alcalde. De aceptar a acta de concelleiro deberá renunciar ao seu actual posto de traballo pola lei de incompatibilidades.